En outubro de 2013 cúmprense 25 anos de funcionamento do noso centro educativo no actual edificio da Rúa da Lagoa. Pero a súa historia comezou uns anos antes. O 19 de outubro de 1982 constituíuse o primeiro claustro do Colexio Municipal Homologado de Buc do Concello de Sada, un centro municipal de bacharelato que dependía administrativamente do Instituto de Zalaeta da Coruña e económicamente do Concello de Sada. Ocupaba instalacións do Colexio de Mondego, o cal orixinaba serios contratempos. Juan Manuel Villar Fernández foi o primeiro director. En 1987 creouse o Instituto de Bacharelato Mixto de Sada. Pilar Piñeiro Vázquez foi a primeira directora. Mentres as instalacións do novo centro non se remataron, o Instituto continuou utilizando as dependencias do Colexio de Mondego, compartindo espazos ademais co Centro de Formación Profesional acabado de crear. O proxecto do Instituto de Sada foi coa idea de que Sada tiña entidade para ter un centro propio. Non había no entorno máis próximo outro instituto, e a idea foi esta, e en principio pois tuvo certas dificultades a construcción ao edificio, non era moi aceptado polos propios arquitectos, e ao final sí foi adiante con certas dificultades e convertirse en un centro que está en progresión continua. En 1988 créase o Instituto de Educación Secundaria e Profesional de Sada, integrando o Instituto de Bacharelato e o de Formación Profesional. Inaugúranse as actuais instalacións. Eugenia Seoane foi a directora encargada de poñer en marcha este novo centro. Pilar Piñeiro e Hermógenes Covas completan o equipo directivo. Este foi un ano moi complicado, o ano que inauguramos isto, porque entregaron unha obra bastante tarde, a mediados do mes de setembro, ainda que o curso empezaba en outubro, pois era un mes para poder limpiar todo o centro, para poder poñer mesas e sillas e buscar material de laboratorio, porque todo iso estaba desperdigado por outros centros, porque o ano anterior non tiñamos edificio, e tuvo que recoller todo isto, facer horarios. Despois estaba o engadido de que non coñecíamos a ninguén do claustro, era un claustro totalmente novo, pois houve que coñecernos, houve que aprender as nosas manías un dos outros, bueno, tratar de levarnos ben. Houve que buscar fundamentalmente o programa de cultivos mariños, que era unha cousa que estaba totalmente verde. Se tiña, os que estaban metidos en cultivos sabían máis ou menos o que querían, pero outra cousa era facelo, montar tanques, montar laboratorios, facer falta moitos cartos, esos cartos costaba traballo encontrados, ou algún problema que outro, alguna advertencia á administración ou viceversa, pero bueno, ao final todo saiu ben, o curso acabou máis ou menos ben, e despois Cultivos Mariños terminou por desaparecer porque a ubicación do centro non era adecuada, pero bueno, traballouse durante un tempo con esos laboratorios que se montaron, cada vez mellores, e hasta hoxe, que non temos nin cultivos, nin a outro, nin a ciclo de cerámica, tivemos mala sorte con ciclos, pero bueno, pero hasta hoxe que cumplimos 25 anos, creo que bastante ben. Dende maio de 1993, o Instituto de Educación Secundaria e Profesional de Sada pasará a denominarse Isaac Díaz Pardo. Ademais das ensinanzas de educación secundaria, impártense ensinanzas profesionais de cultivos mariños. En 1996, xa no marco da LOCSE, pasará a denominarse Instituto de Educación Secundaria Isaac Díaz Pardo.
Pérdense os estudos regrados de cultivos mariños e, posteriormente, no curso 99-2000, inícianse as ensinanzas de adultos e no 2001 o ciclo formativo profesional Fabricación e transformación de produtos cerámicos, ensinanzas profesionais que xa non se imparten na actualidade. No transcorrer destes últimos anos, o Instituto converteuse nun centro de dinamización educativa e cultural, caracterizándose por ter uns sinais de identidade moi definidos, que o converten nun centro educativo de referencia e no principal garante de futuro e prosperidade de Sada, ao formar cidadáns responsables, críticos, preparados para afrontar os retos dos novos tempos con honestidade e solidariedade. pero require dedicación, esforzo, tempo. A participación é a pedra angular do proxecto de mellora do Instituto. Hai acaso algo máis emocionante que tomar parte activa nun proxecto educativo comunitario?
Isaac Díaz Pardo. 25 anos de ensino público de calidade, entre todos e para todos.